Hola, somos Ah, non sei, non sabemos quenes somos. Julián, Xiana Dylan e Mauro. E hoxe vamos a hablar sobre os Artrópodos. Artrópodos. Me están grabando. A maioría dos artrópodos reprodúcense sexualmente. Que me mires a mí. Os humidais están Os humidais do mundo. Os mamíferos viven en todos os hábitats da Terra. Ui. Iba a decir do mundo. Está bien. Vale. Os humidais restantes do Outra vez. Os humidais do mundo. Estamos grabando. E agora eu vou falar sobre os mamíferos. Ai, sobre a nutrición. No. Que son os cendarios con... Me he liado. A reproducción Abdomen. Despois Espera. Non, espera, non. Sigue pensando. ¿Te lo sabes? Sí. Eso es. Pues es lo que tienes que decir. Ya. Se me olvidó. Os mamíferos viven en todos os ecosistemas do mundo. Na auga, na auga, A ver. na auga, es que Algunhas das causas polos que os mamíferos terrestres están en perigo de extinción son a caza furtiva, a desaparición dos hábitats, a desaparición dos ecosistemas, a inmensa caza, a caza furtiva, a caza furtiva. Métete dentro. Métete dentro. Vale. A desaparición dos hábitats, a caza furtiva, o cambio climático ou o tráfico de animais. Guau, esos son moitos. Sí, xa sei, moitísimos. E yo digo, contame algo tú tamén. No, me he liado. Está bien. ¿Por qué te paras? Estaba bien. Para especies migratorias como as aves, claro, lógicamente. Que se van a los humedales a pasar allí. Pero sí, era todo, creo. Claro, y ya estaba. Sí. Pues entonces vuelven a decir, porque claro, como te has parado en el medio y el que no sé qué, faltó una cosa. Que te calles. Tampoco nos dejan ir al patio. No. Bueno, sí, Alba. Haz una toma falsa, dilo. Cala la boca. ¿Me estáis grabando ya? No. Queres moverte moi lento e sigilosamente? Pois compra o Lento Móvil! Ten a velocidade dun caracol. É patentado por uno. 90-99. De medio lado, para otro lado. ¿Cómo es eso? Sube la mano para arriba, dale para abajo. Dale para otro lado. Vale, pues ya tienes una toma falsa. Venga. Gregor Salto, Buddha, Papayo, Mr. Worldwide, dale. Echa pa' allá, todo lo malo echa pa' allá. Say it with me. Echa pa' allá, todo lo malo echa pa' allá. Say loud. Echa pa' allá, todo lo malo echa pa' allá. Say louder. Echa pa' allá, todo lo malo echa pa' allá. Algúns exemplos de anfibios son a rá verde, a rá vermella, a rá patilarga, a rá de San Antón, Os insectos emiten sons. O sapo común, o sapo partero, o sapo raxado, o sapo de esporóns, a píntega verde, a píntega común e o tritón alpino. Que rapidez! É casi como un coite. Coitelo. Coitelo. Casi. É casi como un coite. Coite! Coite! Que rápido! É casi como un coche. E sabes que? O ornitorrinco pon ovos e é mamífero. Ven hábitats para unha gran ampla de especies de algas no, o río. O río proporciona unha gran variedade de plantas e animais e este va a depender da xeografía do terreno. Nos ríos e nos cauces alberga unha gran Nos ríos hai unha gran biodiversidade de anfibios, réptiles e vermes que hai que protexer. Nos ríos hai unha gran biodiversidade de anfibios, réptiles e vermes que hai que protexer. ¡Victoria! ¡Bien! ¡Bien! Que? Ai, Dios. Ah, sí, a rádula recolle os alimentos e raspa da superficie. Ai, A ver, venga, outra vez. Oh, que interesante. Deixámoslle aos nosos compañeiros que continúen? Sí. Venga, ven. Yes. O ser humano debe ser consciente da importancia dos equinodermos, respetar as súas vidas e hábitats e non participar en ningún tipo de actividade que poña en risco a integridade dos equinodermos. Aí me... No, Entre os aí me... a ver, Son características distintivas. Aí me... Espera, un momento. Espera, espera, un momento. Ata aquí o noso traballo, vale. Toma falsa. E ata aquí o noso traballo. Es que Ya. Corte, corte. Venga, corte. Corte.